todos, gracias por estar aquí nesta rolda de prensa. O motivo desta rolda de prensa é sobre todo aclarar, pois un pouco estas dudas que puderon xurdir estes últimos días, non? Sobre todo a cantidade de non acertos, mentiras que se están trasladando aos distintos medios de comunicación e que realmente non é así, e sobre todo cando se trata de poñer en duda a actuación ou a xestión do Concello, non? Eu creo que esas formas non son as máis acertadas. É certo que o que buscamos con esta rolda de prensa de alguna maneira é buscar calmar de alguna maneira buscar a serenidade un pouco na xente e non esa crispación ou esas posibles dudas que poidan xurdir. O que buscamos é precisamente calmar a todos os veciños e todas aquelas dudas que poidan xurdir, pois tamén de alguna maneira poñer a verdade por diante e que teñan unha versión do Concello para, sobre todo eliminar esas dudas. Temos unha situación complexa en Ribadumia, difícil en Ribadumia, sobre todo porque que é complexa, pero non é tan complexa. É dicir, en Ribadumia realmente hai 7 casos COVID, 7 dos veciños, e despois si é certo que hai no centro xeriátrico hai 20 usuarios que están afectados e 5 traballadores que están afectados, como se veu describindo ao longo destes días nos medios de comunicación. Esa é unha realidade. É certo que os centros xeriátricos de toda Galicia, de toda España, son sensibles a esta enfermidade, e como son sensibles a esta enfermidade, Ribadumia ten un centro xeriátrico e, polo tanto, tamén é sensible a este COVID-19. Hai que dicir que, en 5.100 veciños, Ribadumia ten 7 casos COVID e hai 138 usuarios no centro xeriátrico, e deses 138 usuarios a día de hoxe hai 20 casos de usuarios e 5 traballadores. Por lo tanto, claro, os centros xeriátricos, como dicía, son un punto débil, é debido a situación ou a debilidade por parte dos usuarios, por suposto. Entonces, é un núcleo, é un punto difícil e que non está exento, sobre todo, non está exento de que estes contagios que poidan xurdir. En principio, según nos transmiten dende a Xunta de Galicia e dende, tamén o propio centro, que agora mesmo está intervido pola Xunta de Galicia dende o mércores aproximadamente a 1 da tarde, que a situación, dentro da gravidade, por suposto, que vivimos unha situación de gravidade, unha situación difícil, na que se produce unha tensión importante, vivimos unha situación ahora mesmo, creo que está en principio controlada, ou polo menos así nos trasladan ao Concello de Ribadumia. O Concello de Ribadumia sempre está a disposición das entidades que teñen capacidade de decisión, as administracións que teñen competencias destas, e tamén estamos as indicacións, por suposto, tamén do propio centro, sobre todo naquilo que poidamos colaborar. Pero hai que dicir que ahora mesmo está intervido pola Xunta de Galicia, polo tanto, quen ten as competencias é a Xunta de Galicia. Eu creo que hai que apelar un pouco á tranquilidade, porque o foco de infección está localizado. O Concello de Ribadumia, si é certo que temos 32 casos positivos, pero tamén é certo que deses 32, 25 casos están localizados no centro xeriátrico. Por lo tanto, a situación no Concello de Ribadumia é complexa, pero non é tan grave como grave, por suposto que é, non? Pero é dicir que é unha situación levadeira, porque o foco de alguma maneira está controlado e de alguma maneira non está esparcido. De feito, en Ribadumia hoxe acabase de dicir por parte da Xunta de Galicia que hai certas cidades
da provincia de Pontevedra ou centros de, cidades da provincia de Pontevedra que as van aplicar pois unhas medidas máis restrictivas e a día de hoxe ou a estas horas Ribadumia pois non está dentro desas municipios que poidan de alguma maneira ter un control máis exhaustivo, non? Simplemente estamos por suposto según a Xunta de Galicia que foi o 28 de octubre e tamén polo Goberno de España a restricción pois que se ven aplicando dende esa fecha. Polo tanto, eu creo que vamos a apelar un pouquiño ao razonamento, á coherencia, á sensatez. Eu quero aproveitar tamén para, de alguma maneira, os distintos partidos políticos deste Concello, que poden ser Somos, que, algunha referencia ao PSOE tamén sacou nas redes sociais de que este Concello de Ribadumia, que non se preocupa por esta situación, pois eso é francamente mentira. Nós levamos dende o día 24, martes 24, colaborando, estando a súa disposición, nos trasladan os datos que nos trasladan, pero é certo que nós como Concello tampouco temos acceso a todos os datos, nin a todas as persoas con nome e apellidos, porque, hai datos protegidos que non se nos poden manifestar. Pero si se nos transmite que están facendo un traballo, de minimizar o risco que eso que poida producir. Refírome a estes dous partidos políticos, e iso que nós, este equipo de goberno, prácticamente nunca entramos en este tipo de cuestións, porque se están nas redes sociais, creo que tamén nos distintos medios, a veces están facendo manifestacións, se están poñendo en duda a credibilidade do Concello, e non é así. É dicir, e aparte, eu creo que as cousas que a veces que hai que ser serios dicindo aos seus políticos, temos que ter seriedade. Eu dixen os compañeiros dos portavoces de Somos e tamén do PSOE, porque a política é algo serio, é dicir, hai que transmitir precisamente un pouco de seriedade, e a información ten que ser a xusta e a necesaria, e sobre todo ten que ser verdade. En este caso, non se está dicindo toda a verdade. No día de onte, unha veciña daqui de Veciños, da parroquia de Leiro, dixeron unhas manifestacións que a nós non temos esa información, e estes partidos políticos evidentemente puxeron en duda o Concello. Nós temos que dicir que primeiro, según a información que se nos traslada por parte da Xunta de Galicia que é por parte do centro que está intervido pola Xunta de Galicia, é que esta desaparición, porque claro, aparece como desaparición, é dicir, efectivamente, é dicir, cando hai algún desaparecido, ten que haber unha certa tensión, pero non hai desaparición. Eu creo que as cousas que nos hai que quitar de contexto, e as cousas hai que dicirlas con seriedade, non? É dicir, esta señora que saleu nos medios de comunicación, e hai que dicir que non nos gusta falar de política, pero creo que a veces as cousas que hai que dicir, precisamente este matrimonio que saiu, efectivamente pertenecen á comisión ou á xunta executiva do Partido Socialista daqui de Ribadumia. Eu creo que as formacións políticas e as persoas que o representan, eu creo que temos que traballar con seriedade, porque eu creo que este dato é importante, e esta familia non se dirixeu en ningún momento ao Concello, e nós como Concello non podemos saber os datos das persoas que a donde van destinadas, é dicir, non sabemos que van destinadas 4 familias, porque se nos traslada que van ser destinadas 4 familias, e despois se nos comunica tamén que o mércores, é dicir, o mércoles polas tarde que foron trasladadas, e o jueves pola mañán, antes das 11 da mañán, a familia sabía perfectamente onde estaba a familia, que estaba na zona do Calvario, nun centro habilitado pola Xunta de Galicia, precisamente para estas persoas, e sobre todo da residencia de aquí de Ribadumia. Por lo tanto, eu creo que nos está dicindo toda a verdade. E iso, crea unha certa incertidumbre e unha certa preocupación, para todas as persoas que podemos estar arredor e que podemos escoitar esas noticias, non? Eu creo que, según se nos informa por parte da administración competente, é que esa familia foi informada, é dicir, xa o martes, cando se localizou o foco, 6 persoas foron desviadas
a Povisa, e o mércores se lle comunican a estas 4 familias que van a ser desviadas outras 4 persoas, o mércores pola tarde trasladan esas 4 persoas, e o xoves pola mañán, antes das 11 da mañán, según nos informan, resulta que esta familia que, bueno, pois que sabían perfectamente onde estaba e lle habían dito na zona do Calvario, bueno, polo tanto, eso é a realidade, non? Entonces, claro, que se salgan os medios de comunicación poñendo en duda o Concello, pois evidentemente pois nos preguntamos en servicios sociais se habían posto en contacto con alguén de servicios sociais, non foi así, se habían con alguén de rexistro de aquí do Concello, non foi así, con ningún concelleiro tampouco se puxo nadie en contacto, é dicir, esta familia resulta que pon en duda pois o Concello. Pois eu creo que non están acertados neste caso, temos que ser duros precisamente porque nos podemos entender a sensibilidade, podemos entender a preocupación, podemos entender que hai unha certa tensión bueno, cando xurden este tipo de casos, pero a transmisión de datos pois ten que ser o máis eficaz e eficiente posible para que non se xenere na sociedade pois unha preocupación pois máis alá do que é un COVID, non? Porque un COVID é unha enfermedade moi grave, unha enfermedade que non vemos, pero que está afectando a toda a sociedade. Pero evidentemente, despois de todo eso, si buscamos, poñemos en duda pois a xestión dun Concello que sabemos que as competencias que nós temos aí son moi limitadas, máis que o estamos facendo que colaborar con todas as administracións e coa propia empresa, pois eu creo que non é xusto, e sobre todo cando alguén é responsable ou pertenece á executiva pois dun partido político, e cos partidos políticos que entren na gravidade do asunto. Evidentemente nós non somos os responsables disso, en todo caso sería a Xunta de Galicia, pero según se nos traslada que non sei que estamos preocupados porque esta información bueno, porque son veciños de Ribadumia, porque temos que estar interesados, e é a nosa obligación tamén, e si nos informan de que, bueno, pois que se está facendo un traballo, bueno, pois con toda a tensión que isto supón, non? Quero dicir que, bueno, non se trasladou ben eses datos desta familia, e a nós, a información que temos, xa digo, o mércoles pola tarde foi trasladado, e o xoves pola mañán, antes das 11 da mañán, a familia tiña comunicación por parte das autoridades competentes de onde estaba esa señora. E o que máis mal nos parece é que non podemos consentir é que poñan en duda a xestión do Concello cando nós nin sabemos quen é a familia, nin se eso se produciu. Despois das averiguacións, evidentemente, sabíamos perfectamente que habían informado, non? Por lo tanto, eu creo que con este resumen queremos tratar de aclarar. Os partidos políticos, os representantes políticos locales non poden tratar de engañar a xente, é dicir, engañar os veciños, sobre todo nunha enfermidade tan grave como está a suceder, como está a pasar na sociedade. É dicir, eu creo que os políticos locais que teñen que ser serios. Temos que dicir que nin a familia en cuestión, nin o Partido Socialista, nin Somos Ribadumia se dirixeu a este equipo de goberno para informarnos da desaparición, nin ter datos para poder contrastar. Simplemente se saleu nos medios de comunicación. A primeira, según nos consta, a primeira por parte da familia, coa primeira persoa que se puxo en contacto foi co representante do PSOE de Ribadumia para que lle informase, parece ser que o PSOE que fixo as averiguacións oportunas. Moi mal por parte desa familia, porque en todo caso quen se ten que dirixir é o Concello, e sobre todo moi mal despois cando pon en duda a xestión do Concello. É dicir, non se pode utilizar un caso destes para facer política. A política é para a xente seria, e a política, sobre todo cando hai casos de extrema gravidade como esta enfermedade, pois bueno, pois o que temos é que arrimar todos os ombros, e si máis adiante se solucionan pois os problemas desta enfermidade e hai que asumir ou hai que ver onde hubo erros, pois bueno, pois o Concello de Ribadumia sempre estaría a disposición, que non temos competencias en este asunto, pero si temos a responsabilidade de poder estar ao lado de todos os veciños e ao lado das autoridades competentes e dos centros sanitarios. Eu teño que dicir tamén que
os datos son protegidos, nós non podemos ter acceso a todos os datos, pero unha traballadora de, bueno, pois do centro xeriátrico se dirixeu a min fai 2 días e nós como Concello nos brindamos e sabemos que había 5 persoas lle dixemos que si necesitaban algo por parte do Concello, que o Concello estaba a disposición non solamente dela, sino de todas as persoas afectadas que eles coñecesen, porque nós non temos os datos de todas as persoas, que lle trasladase ás persoas e que o Concello de Ribadumia sempre estaría ao seu lado para resolver problemas de alimentos, problemas de medicamentos, é dicir, todo o que pode rodear ou as necesidades que poden ir en todo, bueno, con esta enfermidade, non? E sobre todo non poder sair da casa porque de alguma maneira pois estás aislado. E ten que ser así, o Concello de Ribadumia estamos precisamente para dar solucións e para apoiar a todas as familias que bueno, pois que están sufrindo este COVID, que mañán podémoslo sufrir calquera. E despois, un centro geriátrico, pois un centro geriátrico por moitos protocolos que haxa e que se están cumprindo, non só nun centro geriátrico, sino en calquer lugar, ou calquer empresa, en calquer institución, é dicir, o COVID pois pode aparecer, e hai protocolos, e hai que tratar de cumprir os protocolos, porque ten que ser así, porque é a única maneira de poder bueno, de poder minimizar o risco de contagio. Por lo tanto, bueno, eu creo que atendendo os protocolos, etcétera, etcétera, non estamos exentos de que estas cousas pasen, e que nos queiramos alimentar políticamente a causa dun COVID e sobre todo na política local nos parece triste e lamentable. Por lo tanto, nada, eu non sei se os meus compañeiros teñen algo que aportar ou complementar algún dato, pero con isto, bueno, damos por rematado, pero eu creo que fixamos un resumen máis ou menos, digamos, desta cuestión. Pero é triste que alguén políticamente se queira aproveitar dunha situación, dunha enfermidade que afecta a toda a sociedade. Non, simplemente transmitirlle a xente que estea tranquila, que o foco, en principio, está localizado, que dicías ao principio, e que non temos esa transmisión comunitaria que pode haber noutros concellos. Sí, quería ver, si a familia, entón, como dis, ás 11 da mañá sabía xa que esta muller estaba, bueno, en Vigo, en concreto nesa zona, non sei se o Concello sí que vos informaron tamén onte, tamén non sei se sobre esas horas, non sei se, supoño que agora sería a Xunta quen ten que informar ao Concello desta situación. Entendo que, por lo tanto, foi a Xunta un pouco a que complicou a situación o non informar tamén ao Concello, que o Concello puidese dicir a esta familia en concreto, pois non, o que está dicindo non é así porque non sabemos onde está. E co erro é que esa familia non se dirixou ao Concello para saber que tiña ese problema. E que nós non podemos saber como Concello que existe ese problema. Si alguén non se dirixe a nós, e co error está en que se dirixe ao portavoz do Partido Socialista para facer política e que non se dirixe ao Concello para facer a xestión oportuna si fose necesario. Entonces, é imposible que o Concello que poida ter acceso a ese dato porque os datos son protegidos. Entonces, evidentemente, a familia pois non actuou correctamente e despois de non actuar correctamente, non digo que actuara correctamente, é dicir, non utilizou o canle debido, o canle adecuado, e iso, pero despois si se permiteu facer unha crítica ao Concello por non resolver. É imposible que o Concello poida, o Concello sabe que existe un problema, o Concello sabemos que existen, que hai 20 contaxiados usuarios, sabemos que hai 5 persoas, sabemos que van a desviar a 6 persoas para Povisa, sabemos que van a desviar a outras 4 persoas para outro centro, pero non sabemos cales son as persoas, nin os datos, nin esa posible queixa dese veciño se non se dirixe a nós. Entón, isto despois ten unha trascendencia nos medios de comunicación e nas redes sociais, pois que carecen un pouquiño de seriedade. É dicir, o Concello de Ribadumia pois non é que estamos preocupados por unha situación que pon en duda, digamos, a imaxe do Concello, pero tamén a preocupación polo resto da veciñanza. E se está informando ao resto da veciñanza de datos erróneos. Por suposto que o COVID é algo que nos ten que preocupar a todos. Creo que os veciños de Ribadumia, en xeral,
pois que estamos coas medidas de precaución adecuadas. Eso non quere dicir que poida haber persoas que nun momento determinado pois que non están cumplindo ao 100%, pero maioritariamente nos percibimos na sociedade que hai unha sensibilidade importante en materia COVID. E, polo tanto, eu creo que vivimos unha situación, Ribadumia, pois, bueno, pois ahora mismo estamos no nivel 3 en alerta vermella, pero debido pois a este caso puntual que está localizado pois no centro xeriátrico. Non hai que crear máis tensión, porque eu creo que agora é un momento de estar todos a unha para poder mellorar, para poder resolver pois unha problemática que se en algún momento hai crítica vamos a esperar tempo, que buscaremos si se pode culpabilizar, etcétera, etcétera. Pero por parte desta familia, que, repito, pertenecen á xunta executiva do PSOE de Ribadumia, pois non se actuou correctamente. E o Concello en ningún momento podemos saber quen é a persoa, nin sabemos que existe ese problema, porque non temos os datos das persoas, é dicir, por protección de datos, etcétera, etcétera. Sobre que informou a Xunta do Concello de que 4 deses usuarios iban ser trasladados a esta residencia? Nós xa sabíamos o martes 27, é dicir, o martes 27 foi cando se desviaron 6 personas para Povisa, estaban previstas para volver a desviar, con medidas de prevención, a outras 4 persoas. E o mércores se nos transmite que iban pola tarde, que iban a derivar esas 4 persoas, pero sin nomes e apellidos e sin saber, para un centro que estaban habilitando precisamente para este caso, pois na área de Vigo, na zona de Vigo. Son 4 deses 6. No, 4 de 10. Total eran 10 persoas, 6 foron para Povisa, que foron o martes pola tarde-noite, e os restantes, as outras 4 persoas, os outros 4 usuarios, foron o mércores pola noite. E o xoves, antes das 11 da mañán, a familia tiña constancia da dirección e no centro no que estaba. O que sí é certo é que, según nos informaron, lle informaron a un membro da familia. Non sei a que membro lle informaron e non sei se esa familia informou a esta persoa ou a estas persoas, non? Pois eso é un tema interno das familias, non? Pero si nos consta que estaban informadas no centro no que estaban. Nas últimas horas produciu algún cambio en canto a houve máis persoas trasladadas a outros centros ou máis casos positivos? No. Está facendo unha nova... Estáse facendo un cribado, estáse volvendo a facer as novas, comprobacións PCR, no momento que isto está intervido xa pola propia Xunta, pois xa están facendo, cribados para saber se hai máis persoas contaxiadas ou non contaxiadas. Eu creo que tamén hai que dicir que durante, dende marzo, eu creo que neste centro se fixeron 2-3 cribados incluso, non? 3 creo que foron sempre negativos, evidentemente, como dixen antes, todas as residencias son sensibles e se están cebando con esta enfermidade, se está cebando con estes centros, posiblemente porque os usuarios ao mellor teñen un pouco máis de debilidade e a situación é complexa, non? Pero eu creo que en Ribadumia despois se algo hai que mellorar ou algo hai que facer crítica, se fará, pero eu creo que se está facendo, por lo que nos trasladan, un traballo serio e eficiente. Todo é mellorable, por suposto que todo é mellorable, pero cando hai un momento de tensión, as cousas funcionan un pouco como funcionan, pero eu creo que se está traballando con normalidade. O Concello, temos que dicir que estamos informados a diario, pero xa dende ao longo desta pandemia, todas as incidencias que puderon xurdir no centro xeriátrico nos foron informando, e a día de hoxe estamos informados diariamente dende o martes, non? Dende o lunes incluso, dende o venres, que tamén xa nos habían comunicado algo, pero que non estaba de todas as maneiras anunciado nada, porque tampouco había datos, non había soporte, digamos, non? Esa é un pouco a realidade. Sabes se vai ter alguna desinfección no centro? O Concello de Ribadumia dende o mes de marzo xa vimos facendo desinfeccións no centro xeriátrico
a diario, é dicir, bueno, a diario, dúas veces, empezamos 2 veces ás semanas, despois pasamos unha vez á semana, sempre un pouco en colaboración directa coa dirección do centro, e agora empezamos outra vez 2 veces á semana. Toda a zona exterior pois está sendo desinfectada e o Concello, na medida das nosas posibilidades e onde podamos colaborar, por suposto que estamos aí para evitar este posible contagio que se produciu, pero que de alguma maneira tamén seguimos estando aí para minimizar e para que isto non siga para adiante. Os outros 10 contagiados, sabedes onde foron? Ou están aí? Ou... En principio están aí no centro, coas medidas preventivas e coas medidas de, bueno, pois aislamento esperando, bueno, pois que este número que temos encima da mesa, pois que non siga crecendo, que é o que, bueno, pois esperamos todos, non? Pero xa digo que é unha enfermidade moi complicada e que aínda que se apliquen todos os protocolos e se apliquen pois ben, eu creo que todos sabemos e todos percibimos que é dificilísimo, moi difícil que, bueno, pois que se poida minimizar 100%, pois pero nin aí, nin en outros centros, etcétera, etcétera. E sobre todo, como digo, xa o repetí en varias veces, estes centros pois son sensibles precisamente a este tipo de contagios. E todos son asintomáticos, sí. Sí, todos asintomáticos. Eu creo que o importante desta roda de prensa, que agradecemos que estedes aquí, eu creo que hai que apelar á tranquilidade, á serenidade, efectivamente coa tensión que corresponde para minimizar todos estes riscos, non? Pero bueno, eu creo que eso, que a tranquilidade que é moi importante neste momento, este tipo de comentarios por parte de distintos representantes políticos pois non son exactos e polo tanto o que pretendemos é precisamente corrixir esas posibles desviacións da verdade nada, apelar a que todos os veciños pois teñan coñecemento por parte do Concello da realidade de toda esta xestión da pandemia do COVID aquí en Ribadumia. Pues moitas gracias entonces.